Deseñando o teu futuro é un programa da Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado para mozos de entre 14 e 18 anos que lles permite un primeiro acercamento ao mundo laboral. Estamos no Espazo Xove con dous participantes do programa Deseñando o teu futuro, con Iago e con Laura. Como coñeceches o programa, Iago? Pois mira, coñecín o programa mediante unha serie de charlas que viñeron facer o instituto, a directora do Espacio Xove, María, ou sexa, a charla que viñeron foi moi dinámica, explicounos bastante ben sobre que iba a ir. E que tal a experiencia no programa Deseñando o teu futuro? A experiencia neste programa foi bastante boa para min, porque axudoume bastante a orientarme no oficio que escollerei nun futuro. Dirías que conseguiu, as estancias que realizaches conseguiron confirmar a túa vocación? Sí, ademais tiven varios puntos de vista de 3 monitores distintos que me axudaron a orientarme mellor por que rama escoller. Canto duraron as túas estancias? As miñas foron 10 días. E Laura, contanos a túa experiencia. A miña experiencia, a verdade, foi bastante boa, paseimo ben, tratáronme moi ben na empresa na que estuve. Eu fixen as prácticas nunha empresa de diseño de interiores en Coruña, especializada en hoteles. O sea, que a túa vocación é deseñar interiores. Sí. E despois de facer as prácticas, confirmou a túa vocación? Ou... Sí, a verdade, sigo interesada en facer diseño de interiores e espero que todo saia ben e poda facelo. Para a xente, os rapaces que non teñen claro aínda, están dubidando. Entre varios oficios, vaille bastante ben. E Laura, no teu caso, Deseñando o teu futuro tamén che permitiu desenvolver algunha competencia vinculada á autonomía persoal, non? Sí, porque a empresa que conseguiron aquí non se asustaba directamente ao que eu quería, entonces fun falar eu cunha empresa na Coruña para que me colleran e poder hacer as entidades aí. Moi ben, e que tal foi a recepción da empresa? Genial, aceptaronme no primeiro momento e a partir de aí todo normal. E non lle sorprendeu que unha rapaza de 16 anos tivera... Non era a primeira nena que había ido xa ali e genial. E que é o que máis vos gusta do Espazo Xove? O que máis me gusta do Espazo Xove é poder vir aquí calquer día e poder divertirme cos meus amigos e aparte poder vir a estudiar e estar tranquilos, o sea, tes moitas posibilidades aquí. Eu máis ou menos o mesmo. Para estudiar é un sitio bastante tranquilo. Dije ambos dos veces, verdad? No. Irán realizar as... Vale, Deseñando o teu futuro, entrando... Hola, estamos no Espazo Xove. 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 Hola, estamos no Espazo Xove con dous participantes do programa Deseñando o teu futuro. Con Laura... Va a acabar con likes. Hola, estamos no Espazo Xove